Ola, son Xosé Regueira, son o deputado responsable da área de plans, cooperación con municipios, patrimonio e turismo da Deputación da Coruña. O novo plan da Deputación, o POS+, o Plan Único dos Concellos, é un instrumento financiero que facilita, mellora e simplifica a relación da Deputación coas administracións locais, deixando de lado o paternalismo da Deputación que viña existindo durante anos e deixando que os concellos se comporten como que son realmente administracións maduras e democráticamente elegidas e, polo tanto, que poden priorizar os fondos que reciben nas urxencias que teñen a nivel municipal. A primeira novidade do POS+, o plan de cooperación cos concellos do ano pasado, do 2017, supoñía inicialmente un horizonte de investimentos de 74 millóns de euros que a día de hoxe, 10 meses despois, vamos a suplementar con 16 millóns de euros máis, pero a maiores xa, tamén a día de hoxe, imos aprobar o POS 2018, que significa xa un horizonte inicial de 76 millóns de euros para o ano 2018, que agardamos que a estas alturas de ano para o ano que ven estemos tamén suplementando. Isto supón que estamos achegando aos concellos unha cantidade inxente de recursos, que están facendo que os concellos teñan máis capacidade para facer investimentos reais, pero tamén que están ocasionando que os concellos que teñan moitísimas dificultades no mantemento de servizos básicos para a sociedade, a través do plan, e o plan non poñerlles ningún tipo de reparo, ningún tipo de barreira para orientar os fondos para o que máis se necesite, poden estar suplementando ou achegando fondos a eses servizos e evitar que algúns servizos municipais que viñan sufrindo con contundencia a crisis teñan que pechar. A Deputación da Coruña está con este POS+, con este plan de obras e servicios de competencia municipal, achegando aos concellos máis do 60% dos fondos aprobados a través do orzamento da propia Deputación. Significa que estamos achegando aos concellos unha cantidade de diñeiro altísima que, en moitos casos, representa o 80% da partida de investimentos reais dos propios concellos. Os fondos distribuíense dun xeito totalmente transparente e obxectivo, atendendo aos criterios que son iguales para todos os concellos, que é un 10% de cota fixa, un 5% do esforzo fiscal de cada concello, un 35% da poboación, entendida como poboación rural, porque non podemos esquecer que a Deputación debería apoiar con máis contundencia os concellos de menor de 20.000 habitantes e outro 35% da superficie total do municipio. Un dos grandes avances da relación entre os concellos e a Deputación con este POS+ é que se ven en etapas anteriores da Deputación. A Deputación tiña plans que podían ser plans de equipamentos ou de infraestructuras deportivas onde os concellos concurrían e, por exemplo, se había un plan de campos de fútbol, a maioría dos concellos da provincia empezaban a facer campos de fútbol, o que ocasionaba que no futuro, ao mellor, un concello tiña campos de fútbol pero non tiña equipos de fútbol, por tanto, era unha loucura. O POS+ non lle marca unha finalidade concreta aos concellos. O POS+ deixa que os concellos democráticamente, as corporacións democráticamente, invistan os fondos provinciales naquelas necesidades sociales que entenden que son máis prioritarias. Por lo tanto, a finalidade dos fondos deste POS+ no ano 2017 serviu para múltiples cousas. Primeiro, para que os concellos, porque así o marca o plan, que teñen débeda con proveedores municipales, primeiro paguen a débeda aos proveedores municipales. Os que teñen débeda financiera, pois afronten o pagamento da débeda financiera, pero os concellos que están saneados, pois utilicen eses fondos para múltiples cuestións. Por exemplo, eu creo que o POS+, e así o analizaremos a principios do 2018, o POS+ do 2017 serviu para aumentar en un bon número de casos a obra pública municipal. Non podemos esquecer que as achegas da Deputación aos concellos representan en moitos casos máis do 80% do que os concellos levan no seu orzamento como investimentos reais. Pero tamén o POS+ serviu para evitar que sufran os servicios municipais básicos. Serviu para facer gasto social, para manter os servicios de competencia municipal e servicios urxentes para a poboación, como son os alumeados públicos ou a recollida de lixo, para manter os servicios municipais de cultura, de deporte, etc. Por lo tanto, a finalidade dos fondos pode ser moi ampla. Unha das virtualidades do POS é que realmente os concellos tamén se queren gastar grandes cantidades de diñeiro porque entenden que a súa prioridade é a prioridade cultural, o poden facer
facer. En cambio, antes, os fondos de cultura estaban limitados a 18 ou a 36.000 euros. Agora mesmo son os propios concellos os que deciden que facer con ese diñeiro.